O Festival de Teatro Galego acaba de aterrar no Carballiño cunha grande cantidade de profesionais deste sector que representarán as súas obras íntegramente en galego. Esta edición, a número 29, promete moitas novidades e unha gran representación feminina, unha iniciativa ca que se pretende poñer en valor a todas as profesionais deste sector que traballan tanto en riba como detrás do escenario. Durante tres días, a Vila do Arenteiro será a capital das artes escénicas, con propostas para todas as idades durante todas as xornadas. O anfiteatro da Praza da Veracruz acolleu a primeira representación teatral Totum Revolutum, dirixida por Vueltos de Rosca, que amosa unha mistura entre o teatro e o circo con artes de acrobacia. Hoxe o teatro seguiu enchendo as rúas. Os protagonistas, a compañía Pista 4, co seu espectáculo A Vida Tola, no anfiteatro da Veracruz, e pola noite, Elisa e Marcela.